imos lembrar o que son as porcentaxes e como calculalas. Aquí temos unha porcentaxe, 75%. Queremos calcular o 75% de 3.500. O 75% é o mesmo que unha fracción na que 75 é o numerador e 100 o denominador. Queremos calcular esta fracción de 3.500. Isto é como se dividimos 3.500 en 100 anacos e deses 100 anacos collemos 75. Como facemos iso? Lembrádelo. Multiplicamos o numerador, 75, polo número do que queremos calcular a porcentaxe. Neste caso, 3.500. Unha vez que teñamos ese resultado, dividímolo entre o denominador, que é 100. 75 por 3.500 son 262.500 e agora pasamos a dividilo. Dividimos 62.500 entre 100. O primeiro de todo podemos tachar ceros, un cero tachado no divisor, outro no dividendo, divisor e dividendo. Desta maneira nos queda 2.625 entre 1, que iso é o mesmo que 2.625. Se vos fixades, xa temos o 75% de 3.500 que nos vai dar 2.625.